Hola, son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a poñernos en forma en pulso activo. Xa sabes, cuns minutiños e con un pouquiño de ganas, imos a conseguilo. Imos alá. Como sempre, ven acompañado destas tres campeonas e este aspirante a campeón. Hoxe imos a empezar, como sempre, a clase con un poquinho de mobilidade articular, vale? Bueno, o deporte está ben para acadar certos obxectivos visuais, pero o deporte debería ser máis motivo de saúde que a apariencia física. É que o físico é a primeira información que temos cando vemos a unha persoa. Aínda que tamén é certo que a apariencia física, pois, ás veces inflúe moito na saúde mental. Que está ben porque pode reflexar o estado mental, se ti estás ben mentalmente, se te ves ben, tamén iso influye moito en como te sintes. Entón, digamos que é recíproco. Bueno, pois a todos nos gusta vernos ben, ou vernos mellor. Imos empezar ca zona do pescozo, imos ir hacia un lado suave e hacia outro. Eso é. Como está esa xintiña? Estamos ben? Estamos. Así me gusta. Agora sí. Vale, ahora vamos a facer un movimento arriba e abaixo, suave, vale? Sin estirar moito o pescozo hacia atrás, suave, Eso é. Moi ben. Imos a pasar ahora a zona dos ombreiros, imos a abrir e a pechar, aí, como se nos estuviéramos dando unha aperta, eso é. Imos ir pouquiño a pouco entrando en calor, eso é. Ahora é o que vamos a facer primeiro, cunha perna imos a levantar, así, vale? Dibuixando círculos, podemos apoiar, apoio, eso é. Primeiro nun sentido, ca perna dereita, cambiamos o sentido ahora, hacia dentro. Volcarnos se vale. ¿Qué estás bailando? Por lo que sea. Noemi. Imos a cambiar ahora de perna hacia fora. Eso é. Ai, amigo. Esa coordinación, Aí esta danza faise, pero ca perna estirada. Sí, Ahora hacia adentro, sí, pero no vamos a complicar tanto. Como aspirante vas ben, sí. Moi ben. E ahora xuntamos as mans nos xeonllos e aí sí, seguimos dibuixando círculos, o cuño hacia atrás. E bueno, como van esas maniotas destes días? Madre mía, por Xa van pasando, porque xa nos vamos acostumbrando aquí en pulso activo, cambiamos, xa nos vamos acostumbrando aí a facer exercicio cada día, entón cada vez costa menos, vale? Eu sei que na vosa casa estades todos esperando que chegue o momento de pulso activo, que isto é un hábito, ao final, imos ahora co pulso e cos nocellos. Dicía que isto é un hábito que unha vez que un se acostuma, despois é como se yo quitas, que é cando veñen os problemas. E agora sí, imos a empezar a facer o quecemento. O que imos a facer agora é, vamos a imaginarnos que estamos aí brincando a comba, vale? Saltamos aí, eso é, brincamos. Eso, vamos activando o corpo, que vaya collendo un pouquiño de calor. Últimos segundos. Vale, moi ben. Agora, imos a facer o skipping, pero tocando a parte externa dos nocellos, vale? Hacia atrás. Eso é, movimento. Seguimos quentando o corpiño. Ánimo. Moi ben, mirad como fai Estrella, sí señor. Cada un o seu ritmo importante, vale? Estamos empezando, estamos entrando. Eu adapto. Home, claro que sí. Que sorte. Últimos segundiños. Moi ben. E agora imos co último exercicio. Ai, que me muero. Imos a facer os agachamentos que tanto vos gustan, vale? Collemos pés separados a anchura das cadeiras e sentámonos nunha cadeira imaginaria. Estiramos os braciños hacia diante e subimos, apretando glúteos. Hacia atrás e arriba. Eso é. Soltamos arriba. Moi ben. Seguimos. Vedes a Estrella como se senta nunha cadeira, vos na vosa casa o mismo. Eso é. E se vamos, se estamos aí moi en forma moi arriba, incluso podemos aplicarlle un saltiño. Aí, Anxo, como farías? A ver. Casi que A así, ver, ¿no? Noemi, así. Ahí. Eso é. Veña, Noemi. E Silvia. Moi ben, genial. Bueno, é verdade que a día de hoxe vivimos nun mundo onde parece que a apariencia física é o máis importante. Eu creo que a saúde
é máis importante que a apariencia física. Non é o máis importante porque hai que cuidar a todos os niveles, pero verte ben físicamente vai influir en moitos aspectos da túa vida, a hora de máis seguridade. Bueno, o feito de ser bailarina xa é un mundo onde sí que teste que coidar. Xa non é unha cuestión de volumen ou de peso, non? Senón o que che facilita. E facer deporte facilítanos a vida, facilítanos o día a día. Hoxe o que imos a facer é imos a traballar cos halteres de mans. E o que vamos a facer é un pouquiño todo o corpo. Sobre todo, vamos a traballar o tema dos ombreiros, glúteos, cuádriceps, isquios, un pouquiño todo, vale? Eso, collemos os halteres de mans que teñades na casa. Recordade, se non tedes halteres de mans, o que colledes é algo con peso. O primeiro exercicio é o seguinte, imos a traballar a zona dos xemelos. Entón, póñome de lado, os halteres de mans colocos aquí, a altura dos ombreiros, e levanto os talóns do chan. Unha, e contamos aí 20 repeticións. Dúas, tres, eso é. 4, 5, 6, 7, 8, eso é. 9, canto máis me manteña arriba, máis intenso. 11. Mira, Edi, non sei por que subiron os brazos, pero como 12. suben eu subo tamén. Subí, si queres, mira, Pois podemos... subo eu tamén, entón. Claro. Se non, a ver que subimos máis, veña. Aplicamos, ves, Cholito. máis intensidade do exercicio. Se manteño os brazos arriba, tamén activamos esos ombreiros, un poquinho máis, eso é. 2 máis. E acabamos, moi ben. Vámonos picando un pouco na clase porque tamén, pois, de vez en cando gusta picarnos e exigirnos un pouco máis. É que vamos a ver, hai cousas que eu vexome poderosa e digo, pois eu tamén podo facelas e vounas facer. Pois son moi chulita tamén. O que vamos a facer é unha zancada, vale? Entón, estendo unha perna hacia diante, a outra un poquinho máis hacia atrás. Importante, o que temos que facer é levar os xeonllos hacia o chan. Cando eu baixo, o xeonllo que teño de frente, o que está a perna adiantada, non pode sobrepasar a punta do pé. Neste caso, na casa, por exemplo, como foi a Estrella, vais a xudar dun pau da escoba, por exemplo. Metémola aí e o que imos a facer é de repeticións. Imos a baixar, mantendo eso, levando o xeonllo de atrás hacia o chan. Flexiono e subo. Flexiono, eso é. E subo. Collo aire ao baixar. E soltamos ao subir. Imos a facer 10 repeticións con cada perna. 7, 8, 9 e 10. Moi ben, imos a cambiar ahora de perna. Mismo exercicio. E imos a comezar. Collemos aire ao baixar. E expulsamos ao subir. A mirada ao frente. Eso, se nos costa moito, axudámonos dun pau que teñamos pola casa, o pau da escoba, da fregona. Eso é. Que caladiños están hoxe, Dios mío. 7, 8, 9 e 10. Vale, soltamos. Sai eso de que os homes non fan cruz, só fan peito e espalda, pero é mentira. A min gustame entrenar glúteos e decir, mira que cuciño tan bo ten ese dai. Bueno, a Anxo sei que lle gusta traballar todo porque notase que lle gusta traballar o corpo en xeral, pero se lle gusta traballar os glúteos non sei porque outro día quitou na banda das pernas. E agora imos a facer o que se chaman os trasters, vale? Imos a aplicar un pouquiño tamén da zona dos ombreiros. Fixadevos, agora teñemos os brazos aquí. Agora o que vamos a facer é como unha agachada, un agachamento, pero as mans van a estar aquí nos ombreiros. O sea, o que vamos a facer é un agachamento, cu hacia atrás, e ao subir, apoiando, xa, co impulso, elevo, vale? Os cóbados están mirando frente e a altura dos ombreiros, de acordo? Non abro, manteño aquí sempre os halteres de man, entón, pés separados a anchura das cadeiras. Estrella, vais a axudar dunha cadeira, pés separados a anchura das cadeiras, as mans aquí a altura dos ombreiros, imos a coller aire ao baixar cu hacia atrás,
E arriba. Noemi, mantén sempre os halteres aquí. Eso é. 2. Perfecto. 3, moi ben. Eso, acordadevos, vale? O cuño hacia atrás, a espalda recta. Van 5. E apoiamos o subir xa ca inercia, a forza que levamos, que nos impulsan as pernas, elevamos os brazos. 2 máis. E unha última. Moi ben. Relaxamos a zona dos ombreiros. Para non variar, para a sorpresa de ninguén, xa nos doía o cu, xa nos doía a perna. Pois a morte, pero bueno, aquí estamos sufrindo. A eso viñemos, non? Estas non son as primeiras clases, Edi. No, en verdad, Aquí se cambiou o conto. Porque vamos, gracias a Dios, imos progresando pouquiño a pouco, na casa tamén, seguro que vos estás metendo en forma, seguro que ahora xa non vos costa tanto como ao principio, así que todo é un progreso, vale? Así que ahora o que imos a facer é un exercicio moi mítico que se chama o peso morto, e que é moi importante que fagamos ben. Voume colocar de lado, vou a colocar os pés separados a anchura das cadeiras, os brazos sempre van a estar aí, soltos hacia baixo, vale? Manteño esa tensión aí. E o que vou a facer é, vou a levar o cu hacia atrás e os halteres de mans sempre van a ir rozando o máis preto do meu corpo, vale? O que fago é, vou levando o cu hacia atrás, ca espalda, mantendo a espalda recta, o peito hacia fora. Fixadvos, non encorvedes, encorvar non. Manteño aí esa posición, o peito hacia fora, activando o core, o ombligo hacia dentro. Vou baixando un pouquiño máis dos xeonllos e unha vez aquí, a vista frente ou 2-3 metros hacia diante, subo apretando glúteos e solto, vale? Vou baixando e solto subir. Moi importante aquí que fagamos a forza nas pernas no cu. Vale, como si quixéramos eso, aplicar a forza nos talóns, nos glúteos e subimos. Importante, ombligo hacia dentro, peito hacia fora, hinchamos o peito. Cantas van? 25. 25 non van. Eu creo que van 6, 7. Ánimo, cerca. 9. E unha última. 10. Moi ben. Bueno, é verdade que o peso morto é un exercicio que ás veces fan máis homes que mulleres, pero sí que é un exercicio moi importante porque no día a día nos estamos a agachar todo o rato, non? Entón, tanto a colocación da espalda ben no peso morto, facer unha boa sentadilla, son exercicios que nos van a facer máis doados o día a día e que ademais vai nos axudar a evitar lesións. Vamos a repetir este exercicio, voume fixar ben que o estén facendo ben. Entón, imos a colocar de novo na mesma posición, mirando hacia lá. Ben, fixádevos a colocación das mans, vale? Ahora, imos hacia baixo, glúteos hacia atrás, eso, o cuño hacia atrás, pernas semiflexionadas e hacia arriba, vale? Non fai falta baixar tanto, hasta a mitad da espinilla, máis ou menos. Aí, e apreto glúteos e subimos, de acordo? Moi ben, Estrella, sí, señor. Elevamos, eso é, subimos sempre os halteres de mans cerca do corpo, vale? Eso é, moi ben, Noemi. Nada, teño alumnos avanzados xa aquí, Sí, Temos un moi bo ben. profesor, Ti és aspirante, así que estate cara. Eso que che dixo que eras bo profesor? E unha última. Mañá non veño. Vale, ben, Así, moi ben. relaxamos. A ver, eu penso que é o que ten xa envexa de min, porque casi me estou poñendo máis fuerte ca el e queda feo que o alumno este máis fuerte co entrenador. E ora o remo, vale? Como estuéramos remando. Fixadevos a posición das miñas mans, do meu cu, das miñas pernas. O que imos a facer é, agora, vamos a subir cos cóbados preto dos costados e cambiamos o agarre da man. Ahora mismo está en prono e o que imos a facer é en martelo, vale? E acaban os halteres de mans aquí, máis ou menos nas costelas. E conectando escápulas, a conexión escapular, cando subimos, de acordo? Entón, manteño esta posición e collo aire aquí. Ui, perdón. Sin elevar, mantemos sempre a posición estático. E subo. Moi ben. 2. 3. Os halteres de mans cerca do corpiño, dos xeonllos. E levamos os halteres de mans cerca do embigo, vale?
como se quixéramos acercar o embigo. Dúas máis. E última. Moi ben. Aquí a máis coordinada é certo que pode que non sexa. Pero, bueno, o non volcar eu teño feito. Moi ben, e agora imos a traballar en cuadrupedia e imos a seguir facendo este exercicio, o que estamos facendo de remo, pero de forma unilateral, vale? Vamos a traballar solo cun brazo. Entón, colócome nesta posición, os xeonllos separados a anchura das cadeiras, a man esquerda debaixo do ombreiro e collendo o halter de man ca man dereita, o que imos a facer é coller aire e soltar, levando o cóbado preto das costelas e estendo e flexiono, vale? O cóbado apunta hacia o teito. E facemos 10 repeticións. 3, 4, eso é. Activamos o core, o ombligo, hacia dentro. Cada vez que subimos, 6, eso é. 7, espalda recta. 8, 9, e unha décima. Moi ben. E agora o que imos a facer é cambiar de brazo, vale? Mantemos a mesma posición, cambiamos de brazo. Eso é. Ben, colocamos ben. Isto, a eso. Mira, ombligo hacia dentro. Sacamos o peitinho hacia fora. E agora comezamos. Unha, subo. E o cóbado sube preto das costelas, vale? Aquí un poquinho máis, baixo. Eso é, moi ben. Estamos corrixindo aquí a posición de estrella, que fai os exercicios moi ben, pero neste caso estaba separando un poquinho o cóbado e estonlle corrixindo para que o leve cerca das costelas. Aí arriba, moi ben, estrella, sí señor. Gracias. Dúas máis. E unha última. Vale, e imos a relaxarnos atrás, vale? Uns segundiños, levamos o cu hacia atrás. É verdade que moitas veces facemos movimentos cotidianos que estamos mal colocados e se repercute porque dannos tiróns, sobre todo na espalda, porque parecenos que podemos facer as cousas e levar unha posición correcta evita moitas lesións. Moi ben, este era o último exercicio, non me lo quixen decir antes. Vamos a facer a pasar aos tiramentos, ahora imos a relaxar un poquinho atrás, a zona lumbar, estiramos os brazos hacia diante un poquinho, relaxo aí. Moi ben, estes alumnos cada vez están máis aplicados, protestan menos, así dá gusto, Non te confíes. Ahora, cara adiante, vamos a levar o xeonllo dereito hacia diante, vamos a estirar aí a zona do glúteo, como xa sabemos facer. Estendemos a perna de atrás, a espalda ben erguida, o peito hacia fora. E imos buscando aí ese punto onde notemos o traballo no glúteo. Imos a cambiar agora de perna. Eso é. Notades a tensión aí no glúteo? Sí. Notase. Perfecto. E agora o que imos a facer é ímonos a sentar. Imos a abrir as pernas. E agora sí, imos a estirar un pouquiño a zona dos ombreiros, que traballamos tamén hoxe. Levamos hacia nós, eso é. Veña que xa estamos acabando. O traballo feito, que ben se sente verdad? O benestar que dá o deporte, facer exercicio un pouquiño cada día é unha maravilla. Cambiamos hacia outro lado. O que costa ao principio, verdad? Empezamos as clases un pouquiño apáticos e despois aquí os meus compañeros sempre me din podíamos seguir 5 minutiños máis, verdad? Sí, efectivamente, sí. A parte da satisfacción persoal, compro xa. A outra tampouco enganes na casa, que non é así. Moi ben, despaciño, ímonos a colocar de pé para dar por finalizada a clase. Excelente traballo por hoxe, unha vez máis aquí en Pulso Activo. Lembrade, o corpo necesita movimento tanto como aire para respirar. Moitas gracias por estar aí. Eu son Edi e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí, señor. Sí, señor, unha vez máis. Fenómenos. Foi de liña, Sí, foi de liña, sí. Ai, as adaptacións que ben me veñen.